Sou Juan Carlos Rodríguez Castro e sou sobriño de Manuel Rodríguez Louro e de Joaquín Rodríguez Louro, que non falamos tantas veces del. A mí gústame tamén metelo na historia porque forma parte dunha parte da historia esta. A cousa é que o 17 de outubro do 37, Manuel Rodríguez Louro, que tiña en ese momento 21 anos e seu irmán con 19, pois marcharon do Monte do Pindo onde levaban un tempo xa ajochados con outros 11 homes máis, foron hasta a Praia do Fornelo no Pindo, donde o Corriolo, o dono dunha lancha xeiteira, já deixou amarrada ali para que eles escaparan e dirixíronse á Lobeira Pequena, donde secuestraron un barco que era el As de Sel, non? Quedaron sin combustible e un mercante que pasou por eles, o Etrip, remolcounos hasta Bristol. Temos fotos deles en Bristol, co puño en alto, din que cantante internacional, co puño en alto, sí. Iso supoño que desmonta un pouco a versión de que era xente sin ningún tipo de ideoloxía política, non? En Bristol, en Inglaterra, non lle deron refuxio e deronlle eles ir bando, declaráronse adeptos á República. Parece ser que estiveron na batalla do Ebro, perderon a guerra, pasaron a Francia, onde estiveron en campos de refuxiados. Sabemos que estiveron, cando menos Manuel, traballando na liña de reforzo Maginot en Francia, e levarono para un campo de concentración en donde morriu en setembro do 41, en Gusen. Estuve en Mauthausen e, bueno, eran campos satélites e tal. En Gusen parece ser que fui caseado. Do que temos unha carta do Ministerio de Xusticia, asunto indemnización a vítimas españoles en campos de concentración nacionalsocialistas, pon, non? Pero isto estuvo moi dormido e moi aparcado hasta fai uns poucos anos que a xente da Carmen García Rodeja e Chisco Naval se puxeron en contacto comigo, sí, a Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica, que, bueno, ao final conseguiuse algo, bueno, para min impensable realmente, que era tanto como poñerlle unha placa e facerlle un día unha homenaxe a Manuel. Non sei en que momento nin de que maneira. Nos anos 60 apareciu por aquí un home e a xente empezou a dicir, e despois el tamén, que era Marrolas, que era Manuel Rodríguez Louro, meu tío, non? A cousa é que meu tío tiña un problema nun brazo porque tuvera a polio. Meu pai, sei que fui, e vin as radiografías, sei que fui a facerse levouno a facer unhas radiografías para que confirmar ou desmentir que si era el, non? Porque meu pai tiña 8 anos cando Manuel morriu, no 41, co cual, pois os anos que levaba fora, non o conociu, non? E as radiografías consérvanse na casa, e non era que el tiña o brazo ben. O que pasa que a xente no lugar empezou a dicir que os alemáns eran unha pasada de adiantados e que perfectamente lle podía haber arreglado o brazo, perfectamente lle podera arreglar o brazo, entendes? Cando meu pai fui con el ao médico a facer as radiografías, acompañou un tío, non? Un tío político. E á volta, a muller, a tía de meu pai, preguntáballe, non, que dixo o médico, non? E non é Marrolas, non? E, bueno, vale, ben.
E di, sí, pero quen llo di ao lugar, non? Porque estamos falando de que 10 anos despois, aínda a min me meteron nunha casa, así, non sei como, no lugar, e me dixeron, bueno, que meus pais eran, sabes, que lle habían roubado a herencia a meu tío, que salín dali como, non sei, espantado, pouco menos que me quedou grabado, pero a cuño, non me... Eu non sei exactamente, é que non podría ter 9 anos se cadra ou 10 anos, unha veciña, sí, unha, sí, sí, curioso, sí. Reflexiona sobre esa presión. Sí, é difícil imaginar a presión que a familia pudo sufrir, non? Hai que pensar que apareceu un home, non se sabe como a xente empezou a dicir que era Marrolas, xente que non conocía a Marrolas, porque Marrolas, cando ese home apareceu, levaba 27 anos morto. É dicir, sabe, máis menos, non? Porque non sei exactamente o ano en que apareceu este home por aquí, pero si sabemos a fecha de morte de Marrolas, co cual 25, 27 anos morto. A presión foi tanta que Olimpia, unha cuñada de Marrolas, metiuno na casa familiar. Entendes? A presión foi tanta que ela metiuno na casa familiar, porque como iba a ter a un cuñado tirado pola calle, non? Hasta que este home era un home violento, borracho e violento, pegoulle en varias ocasións e finalmente botouno, non? Que acabou morto no Pindo. Pero a presión existiu. É difícil saber, non? Saber canto e de que maneira. A min teme contado a presión existía. A min teme contado a miña nai de que a xente baixaba a arte, a playa, non? A recollida de peixe, non? Que era un arte de cerco, non? Pero que si cadra viñas con uns culatazos da Guardia Civil para casa, sabes? É dicir, agora que camiñamos máis menos libremente, pois, si cadra non somos capaces de imaginarnos nin siquiera un pouquiño, sabes, a presión que esta xente... Sí, a represión e a presión a que estaban sometidos, claro. A día de hoxe suceden cousas como acabamos de vivir aquí. E aínda a día de hoxe mesmo, e uns anos despois de facerlle o homenaxe a meu tío, e de explicar en que ano morreu, salía xente que naciu despois da súa morte dicindo que o conocera. É algo que quedou aí en Marrolas, o recordo de Marrolas, o recordo do meu tío pasou a ser o recordo de un borracho pendenciero que sabes?